Unha nova vítima mortal eleva a 3 os falecidos por coronavirus na área sanitaria de Santiago Barbanza en menos dunha semana. Trátase dun home de 81 anos que se atopaba ingresado no Hospital Clínico de Santiago con patoloxías previas. A pesar deste novo falecemento, os datos amosan unha tendencia positiva, posto que descende o número de casos activos, que con 3 menos ca onte, sitúase en 659. O Hospital do Barbanza segue sen registrar ingresos, mentres que no Clínico de Santiago permanecen 15 pacientes, un deles na UCI. Na última xornada deronse 54 altas, o que eleva ata 2.207 o número de pacientes curados dende o inicio da pandemia.